O próximo sábado, día 10, celebrarase a quinta feira de defensa do gandeiro de montaña. O Pazo de San Marcos acolleu a presentación deste evento que terá lugar, como é habitual xa, en San Román de Cervantes, nos Ancares, e grazas ao Concello de Cervantes, a Asociación Territorio Verde e a achega económica que aporta a Deputación Provincial. Que non é unha celebración, é unha homenaxe a todos aqueles gandeiros e gandeiras da comarca da montaña que durante moitos anos e incluso na actualidade seguen a loitar por permanecer no seu fogar, no seu concello, por crear unha familia e vivir pois deste animal que tantas alegrías, pero que tan duro é, nos produce durante todo o ano. Nesta quinta edición, o colectivo organizador prevé superar os 200 animais do pasado ano, entregando vacún, equino, ovino e caprino, procedentes de distintas gandarías da montaña lucense e tamén de Asturias. A feira non sería posible sin eles. Eles son os que fan a feira. Non solamente traendo ganado, senón ademais que conseguiron facer unha rede de apoio e de voluntariado en torno á feira, onde todos colaboran, onde todos cooperan para axudarnos á preparación. Unha cita onde homenaxear e reivindicar o papel dos gandeiros de montaña na conservación do rural. Que os gandeiros e gandeiras, que nadie se dá cuenta, están facendo un gran labor, sobre todo ecológico, digo eu, medioambiental. Porque o día que non teñamos gandeiros, a ver quen vai limpiar e quen vai cambiar a biodiversidade do paisaxe, que non vai haber porque se vai volver toda unha selva. Na feira tampouco faltarán os concursos, a música tradicional, a gastronomía e, por riba de todo, o orgullo de ser e de estar na montaña.